Pero este mes, pois, solo rematei 3 cousiñas. Entre elas, a que estades vendo, que o Vespertine, que sale nunha revista Line. Ten algunhas pequenas modificacións. Recordades, isto fíxeno ca lana de Soft Tornegal, que carra Ortiz, creo que era a calidade, que comprei en El Inés, nunha tenda en Santiago que venden o peso. Teñen os conos enormes ese tipo, colles os gramos que necesites. E isto fíxeno que a idea de aproveitar un novelo que me quedaba de Cautiva de Wool Dreamers, que é este tono máis escuro. Pero aquí ten 3 líneas, que son estas 3 líneas, e ainda ten unha pouquiña, unha liña a maiores e despois o elástico, que aquí teno metido no pantalón, entón non se ve. Non lle fixen tanto largo, pero é que tamén as mangas, ela no debuxo, vai se ver que ten no debuxo. Na fotografía, as mangas teñen 5 franxas, eu fixenlle na máis 4, e o elástico, pois, quedou un poquinho máis corto do... Eu creo que co uso isto vai ceder e vai acabar baixando un pouquinho.